O Pleno de Xantada aprobou este lunso plan económico e financiero cos votos a favor do goberno de INTA e a postura contraria de socialistas populares e por Xantada. Tamén nos dá ben en todos os parámetros, salvo nun que, digamos, na regla de gasto. Non? Na regla de gasto pois, que che permite un incremento de investimentos moi cativo, Pero bueno, insisto, tamén ese exceso, por así decirlo, de remanente que nos daba o presuposto do 2014 que estaba prorrogado no 2015 e que precisamente por sujetarse a, esas, a eses parámetros pois pues, encontrámonos que, bueno, pois pues que nos dan unhas cifras, eu penso que boas, non? E que cumplimos todos os parámetros salvo ese, insisto, e que eh, pois, a estas alturas o Concello de Chantada pois, cada vez que cada ano que vai pasando que está bueno, pois, pues mellor situación eh, de económica. Non? A oposición que non apoiara os expedientes extrajudiciais de crédito para o pago de facturas por valor de 600.000 euros opuxose tamén este plan por coherencia. O PSOE explica que estas partidas teñen moito que ver en que se supere o teito de gasto. Os populares tamén votaron en contra por estes motivos. Alguns destes pagos corresponden a facturas de outras legislaturas, e parte tamén corresponde ao expediente de modificación de crédito, co cual, por coherencia, se si votamos anteriormente en contra do, das, do proceso de, de pago destas facturas, evidentemente, a este plan económico-financiero tínamos que opoñernos. Sobre esta cuestión, o representante de Porxantada recupera críticas sobre o plan de axuste a teor deste plan económico-financiero non facer un plan sin que sea plan de nada, porque simplemente aprobamos o orzamento, entón non nos fai falta tomar ningunha outra medida adicional. Eh, bueno, aquí tamén aproveitamos para dicir que eso, que sempre se anda sobre a hora, que tamén se fixe un plan de axuste que foi precisamente consecuencia dos excesos das políticas de farola e cemento da anterior etapa de Manuel Varela no Partido Popular, é que ese plan de axuste que agora estamos pagando e sufrindo se cumpliu só na medida de subir impostos. Os impostos crearon os novos impostos, subiron seus impostos, pero na reducción dos gastos de personal, na reducción dos gastos do propio Concello ou dos órganos de goberno, lonxe de reducir iso que se están disparando, porque este ano hai unha subida outra vez do... do Do, do, do gasto en personal brutal eh, que vemos que os órganos de goberno tamén disparan o seu precio porque subo o salario do alcalde, crees unha nova dedicación, etc. Entón, pues, en ese sentido, creo que, que hai que empezar a ter, non sei, se, se piden aos cidadáns que fagan un esforzo e que paguen novos impostos, o que hai que dar é bons servicios e tamén dar exemplo.